¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a VAVs, lunes 30 de enero. Francisco Jorquera, moi boa noite. Antes de nada, noraboa. Este fin de semana era elexido nesa Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego candidato desta formación á presidencia da Xunta. Como interioriza esa nova responsabilidade? Bueno, pois valga a redundancia, con moita responsabilidade. Por unha banda, agradezo moito os militantes do Bloque Nacionalista Galego a confianza que depositan en min, e como dixen na propia Asamblea Nacional, pois o que me comprometo é a corresponder a esa confianza con humildade, asumindo plenamente a responsabilidade que me asignan, facendo ademais unha asunción desde unha perspectiva de total e absoluto compromiso co proxecto político que o BNG representa, e procurando ser útil o BNG, pero sobre todo ser útil a Galiza no desenvolvemento desta función. Bueno, foi unha asamblea particular con moitas cousas que tenemos oportunidade de comentar no transcurso desta entrevista. En que distinto o Bloque Nacionalista Galego do venres o Bloque Nacionalista Galego de hoxe luns? Bueno, pois a principal diferencia radica en que houve un proceso no que creo que ninguén pode discutir o seu carácter profundamente democrático, no que se puido constatar que o Bloque Nacionalista Galego é unha organización con unha extraordinaria vitalidade interna, que conta cunha militancia enormemente implicada na vida organizativa do BNG, comprometida co futuro da nosa organización política. Houve un proceso de debate, como en todo proceso de debate, é lóxico, é lexítimo e é bo que se formulen distintas propostas e que esas propostas vayan acompañadas tamén de propostas de persoas para representar públicamente o BNG. Eu estou total e absolutamente convencido que unha organización desas características, con esa vitalidade democrática, unha vez que a militancia toma libremente decisións, é unha organización que sae fortalecida para encarar os retos tan importantes que ten por diante. Bueno, pois imos recordar algunhas das cousas fundamentais que polo menos cara fora se viviron nesta intensa fin de semana que viviu o Bloque Nacionalista Galego nesta Asamblea Nacional. Imos ver. A militancia, base esencial do BNG dende a súa fundación en 1982, falou esta fin de semana asamblearia e deixou tras de sí un bloque dividido en dous. Lonxe da abundancia de siglas que sosteñen o Bloque Nacionalista Galego, o futuro está agora en más da sempre hexemónica UPG e da coalición de Irmandiños e Máis Galiza. Saímos sin vencedores nin vencidos. Porque a nova executiva inclúe a representantes das dúas opcións a partes iguais. Está claro que hai un empate técnico. Será o representante de Movemento Galego o Socialismo quen incline a balanza na toma de decisións, porque as liñas mestras seguen a ser as de sempre. Soberanía, democracia e traballo. E as preocupacións as mesmas, o idioma, a cultura, as clases populares e os sectores estratéxicos de Galicia. Son algúns dos asuntos que Francisco Jorquera leva dende xa na súa senda de candidato á Xunta. Só pode representar a alternativa quen cree firmemente no autogoberno, nas capacidades do pobo galego, e quen cree que o pobo galego ten que ter o pleno dereito a decidir. Francisco Jorquera, membro fundador do BNG, é sobre todo un home de partido e o seu é Unión do Pobo Galego. No 2008, cando chegou ao Congreso e sustituiu a Francisco Rodríguez, comenzou a súa proxección pública, unha proxección que se consolidou ao impoñerse o seu rival, Carlos Aymerich, como candidato a presidir o goberno galego. Unha derrota que fixo que Aymerich se puxese a disposición do partido. Cumprín unha etapa que hai outros compañeiros e hai outra xente que teñen que protagonizar a etapa seguinte. Pero polo de agora parece que haberá boa sintonía entre uns e outros. Só o tempo dirá se é posible o entendemento entre estes dous bloques, o que está á fronte dende sempre e o que aspiraba a un BNG distinto. Bueno, as lecturas que se están facendo, polo menos dende fora, esa existencia de dous bloques que están representados nesa nova executiva. Hai dous bloques? Non, hai un único bloque, outra cousa é que somos unha organización plural, unha organización diversa. Eso forma parte da propia natureza fundacional do Bloque Nacionalista Galego, dado que o resultado da confluencia de organizacións nacionalistas de distinto signo, en calquer caso, que a Asamblea Nacional permitiu constatar é que entre as distintas propostas que se presentaron á Asamblea houve un grau de respaldo moi semellante, inda que a Asamblea tomou decisións e esas decisións pois todos as temos que respetar. Polo tanto, creo que a lectura que cabe facer é que
non é posible construir o futuro do BNG desde a exclusión de ningunha das partes do BNG. Todas as partes que constitúen o Bloque Nacionalista Galego enriquecen a nosa organización, fan aportacións positivas e son partes consustanciais a mesma e, polo tanto, todas teñen que sentirse copartícipes e corresponsáveis do goberno do BNG e da construción do futuro do BNG. E estou total e absolutamente convencido de que esa vai ser a interpretación que vamos a facer todos. Bueno, vostede representa nesta ocasión a candidatura a gañadoras. Como xa todos sabemos, había outra candidatura que representaban Xosé Manuel Beiras e Carlos Aymerich. Este positivismo co que está falando vostede, lle consta que o comparte a candidatura perdedora? Bueno, eu veño de participar hoxe mesmo na reunión constitutiva da Executiva Nacional do BNG, da nova Executiva, da Executiva resultante dos resultados da Asamblea de onte, e constatei unha actitude positiva por parte de todos os integrantes da Executiva e, polo tanto, estou total e absolutamente convencido que no día a día, na práctica diaria, isto ímolo consolidar. Todo este proceso previo á Asamblea, que foi moi público, ademais, con declaracións que compartimos todos os galegos, unha cousa que non adoitaba ser moi frecuente dentro do Bloque Nacionalista Galego, provocou moitas feridas. Hai moita xente ferida como consecuencia do que sucedeu nestas semanas. Se houvese persoas feridas, creo que todos temos que ter a atitude de facer o posible para que esas feridas suturen. En calquer caso, eu creo que nesta Asamblea Nacional non houve confrontos persoais, o que houve foron distintas aportacións, distintas visións sobre cal debía de ser a orientación política do BNG nos vindeiros anos, sobre que liña política había que apostar, sobre que adecuacións organizativas había que introducir, e en virtude disto tamén distintas propostas sobre que persoas se consideraba que debían de representar públicamente o BNG. Non observei no debate interno desde logo ningún ataque persoal, ao contrario, creo que foi unha asamblea enormemente viva, enormemente participativa, pero no que se constatou que temos unha afiliación moi madura, no que houve un extraordinario respeto e unha actitude de corresponsabilidade por parte de toda a afiliación do BNG. Polo tanto, de haber feridas, pois desde logo creo que todos temos que facer un esforzo para que suturen rapidamente, porque no BNG todos temos cabida. Cal era a principal diferencia entre as dúas candidaturas? Non sei se ideolóxica incluso. Se tivera que explicar a unha persoa que non está no meollo, no cogollo do debate político, cal era a principal diferencia entre a súa candidatura? Eu prefiro non caracterizar as outras propostas. Eu prefiro falar sempre en positivo, e cando expliquei por que aceitaba ser proposto por moitos militantes do BNG para que a Asamblea Nacional do BNG considerase se era unha persoa adecuada para ser o candidato a presidencia da Xunta do BNG, pois dicen que eu apostaba por un bloque nacionalista galego cun perfil nacionalista e de esquerda claro, por un BNG que aspirase a ser unha forza política alternativa ás políticas practicadas tanto polo Partido Popular como polo Partido Socialista, pero tamén ser unha forza política alternativa nos comportamentos, na maneira de entender a política, de relacionarse ca sociedade, ser unha forza que preste moita atención o traballo na base da sociedade. Eso hai que conxugalo sempre co que o concurso, os procesos electorais e o traballo institucional, e que apostaba por un bloque nacionalista galego cun modelo organizativo democrático, plural, participativo, e onde todos nos vinculemos aos acordos democráticamente adoptados pola militancia. Pero en calquer caso, e se me permite que complemente máis a resposta, até onte había distintas propostas para que a afiliación do BNG debatise e decidise libremente. Hoxe hai única proposta, ao que decidiu democráticamente a afiliación do BNG na asamblea que concluiu onte. E creo que todos nos temos que vincular a eses acordos desde a vontade clara de facer un esforzo de integración para que todo o mundo se sinta plenamente copartícipe e corresponsable do futuro do Bloque Nacionalista. Claro, falaba de que é unha forza de esquerdas, e isto parece que pode resultar unha evidencia para moita xente, pero non é menos certo que no pasado discutiuse esta posibilidade, que o Bloque tivera un espectro político máis amplo que incluirá xente que non era exactamente de esquerdas. Toda a xente que está hoxe no Bloque de esquerdas? Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego, desde a súa fundación até hoxe, se examinamos os seus principios políticos fundacionais, se examinamos os distintos documentos aprobados nas sucesivas asambleas nacionais, se examinamos os contidos dos seus programas electorais, entra dentro do que comúnmente se caracteriza como unha forza claramente de esquerdas identificada cos intereses das clases populares.
O BNG ten que apostar a ser unha forza política que consiga o apoio da maioría da sociedade, polo tanto, hai que contar a hora de impulsar o noso proxecto político ca maioría da sociedade, pero creo que iso é posible sin renunciar aos nosos principios políticos, sin renunciar en absoluto a nosa condición dunha forza nacionalista e de esquerdas. Que vai facer para rachar un pouco esa tendencia que nas últimas convocatorias electorais levan ao Bloque a ir perdendo apoios da cidadanía dun xeito casi sistemático? Cal é a solución para enderezar o rumbo? En primeiro lugar, non me compete a min en exclusiva facelo, ten que ser un esforzo colectivo do conxunto dos militantes do BNG. En primeiro lugar, creo que é imprescindível que teñamos unha maneira de dirixirnos á sociedade que contribúa a restaurar a confianza que persoas que en anteriores etapas votaban ao Bloque Nacionalista Galego perderon a súa confianza nos últimos anos. E para iso é imprescindible restaurar unha imaxe de unidade cara fora. Por que se perdeu a eses votantes? Pois, en primeiro lugar, porque quizás proxectamos unha imaxe cara fora de división que compre correxir. Creo que nunha organización política é bo que exista pluralidade, que exista diversidade, que exista contraste democrático, que aconteza o que aconteceu este fin de semana, que desde o meu punto de vista é exemplar. Hai moi poucas forzas políticas no mundo que poidan presumir de que se reúnen 5.000 persoas para votar libremente de cara a adoptar... Algún pensa que é unha tolería eso tamén, de cara a adoptar decisións que afectan o futuro dunha organización política. Creo que é unha demostración de transparencia, de vitalidade democrática que precisamente é o que demanda moitos sectores da sociedade que denuncian un funcionamento das forzas políticas enormemente pechado, incluso oligárquico, pouco participativo. Creo que estamos demostrando outra maneira de facer política con ese proceder. Que ocorre? Que unha vez tomadas as decisións, unha vez que haxe un esforzo por parte de todos de crear no Bloque Nacionalista Galego un clima que permita que todos se sintan copartícipes e corresponsables, temos que actuar ante a sociedade como única voz, vinculándonos todos ás decisións políticas tomadas. Esa é unha condición necesaria para recuperar esa confianza. Outra condición necesaria é facer un traballo máis intenso de contacto ca sociedade, para que a sociedade perciba que estamos claramente implicados e comprometidos cos seus problemas e que as alternativas que nos ofrecemos son as alternativas máis acaídas para resolver os problemas que teñen amplios sectores da sociedade. E creo que é perfectamente conxugable en política ter un discurso político claro, ter un discurso político diferenciado, ter un discurso político que aborde as causas reais que provocan os problemas con, ao mesmo tempo, ser dialogante, ser flexible, explicar as cousas en términos pedagóxicos, didácticos, que toda a sociedade poida entender e poida asumir. Facendo un repaso de como está a situación do país, preparando a entrevista, se me viña a mente o que está pasando nos últimos tempos. A naval esmorecendo, segundo algúns dun xeito definitivo, o eólico suspendido, o agro en retirada, o sistema financeiro galego desmantelado. Hai motivos para ser optimista como galego? A mí no que se me ocurre, se me permite un pouco a broma, é un comentario. Vostede está facendo unha descripción da situación en Galiza que creo que se corresponde total e absolutamente coa realidade, e moitas veces esas análisis postas en boca do BNG son tildadas de catastrofistas. Creo que Galiza estamos vivindo unha crise económica moi profunda, pero a crise económica non afecta a todos por igual, nin no social, nin no territorial. E en Galiza estamos vivindo algo total e absolutamente dramático, que boa parte do aparello económico básico para que Galiza poida construir o progreso colectivo dos galegos e galegas a partir do aproveitamento das súas capacidades e potencialidades, boa parte dese aparello económico está en proceso de desmantelamento. E non hai ningún país que teña futuro, non hai ninguna sociedade que poida construir o seu benestar se renuncia a ter unha economía propia, se renuncia a ter sectores económicos que en Galiza son básicos para a xeración de riqueza e de emprego. Polo tanto, a crise non ataca a todos por igual, nin no social, nin no territorial. E para revertir esa situación é imprescindible que en Galiza reforcemos os mecanismos que
temos colectivamente para gobernarnos a nós mesmos, para poder influir na planificación da nosa economía, de cara a revertir esa tendencia e de cara a diseñar un futuro para Galiza que se fundamente precisamente no aproveitamento intensivo do que son as nosas potencialidades económicas, porque o que é o objetivo é que Galiza ten saber facer no campo da construción naval, pero as nosas potencialidades nese campo vense cortadas por limitacións de carácter en grande medida político establecidos pola Unión Europea. Ten unha extraordinaria capacidade no campo das enerxías renovables, pero o desenvolvemento desas potencialidades vese limitado por decisións adoptadas polo goberno Feijóo e tamén por decisións como do goberno central que ven de suspender o sistema de primas a ese sector. En grande medida, o desenvolvemento de sectores básicos para a nosa economía está total e absolutamente condicionado por decisións políticas que non teñen en conta intereses vitais de Galicia. Bueno, falando un pouco desto, falaba da Unión Europea, sempre importante nun contexto como o noso, tendo en conta que formamos parte de España e últimamente dun xeito especial, tendo en conta a crise económica, parece que é Europa que está marcando as directrices da política económica. A UPG sempre foi moi crítica ca presencia de España e de Galicia na Unión Europea. Si tiveran a oportunidade neste instante, que non, xa sei que non se pode, pero se estiveran nas vosas mans, sairía Galiza da Unión Europea? O problema non é tanto eso, sino transformar esta Unión Europea e apostar por un modelo de construción europea sobre bases total e absolutamente distintas. O Bloque Nacionalista Galego nunca discutiu que Galiza xeográficamente forma parte de Europa, pero que Europa non é simplemente unha realidade xeográfica, é unha realidade económica, é unha realidade política, e, polo tanto, é bo que os distintos povos europeos establezan marcos de cooperación. Cal é o problema? Que esta Unión Europea susténtase sobre uns piares claramente antidemocráticos, sobre o sometemento total e absoluto das institucións comunitarias. O ditado do gran capital financiero é unha Europa, ademais, que non contempla realidades singulares como de pobo sin Estado, o caso do pobo galego, e é unha Europa donde as políticas neoliberais que están na xénese desta crise económica pouco menos que teñen carta de natureza constitucional. Por lo tanto, frente a ese modelo de Europa, nos entendemos que hai que avanzar na construción dunha Europa alternativa, dunha Europa que teña en conta a diversidade de povos que integran, dunha Europa realmente democrática, donde as institucións europeas emanen realmente da vontade dos cidadáns e exista capacidade de control democrático sobre o que deciden, a diferencia do que acontece ca actual Unión Europea, e dunha Unión Europea que poña o fincapé na necesidade da cohesión social e da cohesión territorial entre todos os povos de Europa, en vez de pretender establecer a converxencia nuns parámetros que o único que fan é acentuar aínda máis as desigualdades territoriais e sociais existentes. E iso é posible desde Galicia, porque o discurso pode estar ben formado, pero é posible neste momento de dependencia tan absoluta desas políticas? Nós, como galegos, non podemos renunciar a aportar tamén desde Galiza unha visión de como de hacia onde ten que evoluir o Estado español, de hacia onde ten que evoluir Europa e hacia onde ten que evoluir o mundo. Eso é posible se en Galiza hai masa crítica suficiente para demandar un cambio desas características, se ao mesmo tempo hai en Escocia, se ao mesmo tempo hai en Dinamarca, se ao mesmo tempo hai en Italia, e podería seguir enumerando. O Bloque Nacionalista Galego é unha organización política que ten relación con multitude de organizacións políticas de distintos povos de Europa, pero nós desde Galiza non podemos claudicar tamén de aportar a nosa visión de hacia onde ten que evoluir o Estado español, Europa e o mundo. Bueno, esa relación que estaba facendo non aparecen nin en Cataluña, non aparecen nin en Cataluña nin en Euskadi. Usen eses exemplos como podería ter postos. Quería ter a colación isto porque nas últimas eleccións a presencia do Goberno do Estado que se celebraron no pasado mes de novembro hubo un comportamento electoral particular no caso de Cataluña e de Euskadi que non foi o caso de Galicia. Galicia comportouse electoralmente dun xeito moi parecido ao resto do Estado. A miña pregunta é, ese plantexamento que vostede está facendo ten eco na sociedade galega ou realmente está un pouco clamando no deserto, tendo en conta como votan os galegos? Bueno, en calquer caso, o Bloque Nacionalista Galego que o move ante todo é responder ao que entendemos que son necesidades obxectivas. Eu invitaría a todo o mundo que nos está vendo, que nos está escoitando, a que repase que análisis facía o Bloque Nacionalista Galego no seu momento, cando se aprobou o Tratado de Maastricht, ou por non remontarnos a tempos tan lonxanos, que advertencias facía o Bloque Nacionalista Galego cando se apostou por un modelo de unidade monetaria que significaba, entre outras cousas, transferir as políticas monetarias a unha institución que se escapa de todo control democrático como é o Banco Central
Central Europeo e dando as políticas a dita gran banca, a dita o capital financiero, ou que repase as análises que fixo o BNG cando advertiu de que a que modelo de Europa conducía o Tratado Constitucional Europeo. E eu creo que a grande maioría dos cidadáns galegos poderán constatar que o que advertía o Bloque Nacionalista galego os feitos están demostrando que era total e absolutamente certo. Por lo tanto, a hora de votar non se reflexou eso. Moitas veces tamén hai que ter a valentía de ter visión máis a longo prazo, de non pensar única e exclusivamente naquelo que pode ser máis cómodo, máis fácil de defender, tendo en conta un clima existente nun determinado momento, e non renunciar a defender cuestións que se consideran básicas para defender os intereses da maioría da sociedade, para defender os intereses de Galiza, porque logo os feitos acaban constatando de que o que se advertía é total e absolutamente certo. Creo que unha forza política que ten unha vontade non simplemente de xestionar o existente, sino de transformar, de evoluir cara a outro modelo social, cara a outro modelo económico, cara a unha democracia moito máis real, moito máis participativa, pois ten que ter a valentía tamén en determinados contextos de decir cuestións que se aparten do pensamento dominante, por moito que algúns tilden de raro se pretendan presentar as nosas posicións políticas como exóticas. E sinceramente creo que moitas das análises que fixo o Bloque Nacionalista Galego de como se estaba construindo Europa e hacia onde conducía este proceso de integración europea, así encaminado, así dirixido, se están constatando como total e absolutamente certeiras, como total e absolutamente reais. Bueno, decíamos que esta tarde celebrouse esa primeira executiva do Bloque Nacionalista Galego cos novos membros que saíron da Asamblea. Ao rematar esta reunión tivemos a oportunidade de falar con, en este caso, Guillerme Vázquez, con Xosé Manuel Beiras e con Carlos Aymerich, que decían isto. Todos e todas nós, efectivamente, debemos respetar a decisión colectiva, libre, mayoritaria, democrática da afiliación. Eu creo que a Asamblea finalizou e agora somos Bloque Nacionalista Galego, nada máis que Bloque Nacionalista Galego. Se nós queremos estar dentro, non estaríamos aquí, pero que vai depender das condicións de habitabilidade do espacio, non? E, polo tanto, eu concretamente dixen con toda claridade que tiña que empezarse un desarme, claro, que non se podía continuar coas actitudes que deron lugar a que tanta xente se sentise ferida. Non estábamos por guerrear, que tuvemos paciencia revolucionaria, incluso de non entrar ao trapo de provocacións. Eso sí, non imos participar na dirección de ningunha película de suspense de Hitchcock, eso non. Bueno, parte das declaracións faltaban as de Carlos Aymerich. Escoitando a Xosé Manuel Beiras, parece que o discurso non é exactamente o que mantén vostede, nese sentido de falar de ese novo bloque que parte da Asamblea. Parece que hai cousas pendentes aínda. Bueno, vamos a ver, o que é evidente que nesta Asamblea se constataron diferencias, as diferencias non se resolven dun día para outro, pero houve unhas decisións, todos temos que vincularnos ás mesmas. Logo, Xosé Manuel Beiras fala de que a súa vontade é permanecer no BNG, e permanecer no BNG corresponsabilizándose, fala de que é necesario corrixir algunhas actitudes. Sí, bueno, fala de feridas e de paciencia revolucionaria e de provocacións, tamén fala deso, ¿no? Creo que fala de que é necesario corrixir algunhas actitudes. Creo que todos faríamos ben si asumísemos que todos temos que corrixir actitudes, se non aplicásemos o vello dito de ver nada máis que a palla no ollo alleo, cando un ten tamén unha palla no ollo propio, non vou decir unha viga. Por lo tanto, todos deberíamos de instalarnos nesa disposición a corrixir determinadas actitudes e crear un clima de convivencia no BNG máis fraternal, sobre a base de respetar plenamente a pluralidade e a diversidade interna, concebir o BNG como unha forza política na que todos temos que ser copartícipes e respetar os acordos adoptados pola Asamblea Nacional. Eu creo que hai peares suficientes para asegurar un BNG unido e forte para o futuro. Francisco Jorquera vai ser o terceiro candidato que presenta o Bloque Nacionalista Galega a presidencia da Xunta. O primeiro foi Xosé Manuel Beiras, o segundo foi Anxo Quintano e o terceiro é vostede. Me gustaría que fixera un pequeno comentario sobre cada un dos seus antecesores, do que supuso para o Bloque, o que lle aportou o Bloque no momento no que te tocou. Xosé Manuel Beiras, empezando. Bueno, Xosé Manuel Beiras foi unha persoa fundamental no proceso de fundación do BNG e protagonizou unha etapa que creo que é unha etapa na historia do BNG que todos valoramos moi positivamente, con Xosé Manuel Beiras como cabeza de cartel e como portavoz nacional do BNG
aínda que eso fose froito do traballo e do esforzo de todos, pero o papel protagonista de Xosé Manuel Beiras creo que é indiscutible. O Bloque Nacionalista Galego acadou as máximas cotas de apoio electoral e, polo tanto, creo que Xosé Manuel Beiras, nese sentido, a historia viva do BNG e a súa aportación política, a evolución histórica do Bloque Nacionalista Galego, ninguén a pode discutir. Historia, non futuro. Pero eu falo da historia como un proceso dinámico, que teño a deformación de que son licenciado en Xeografía e Historia, de que nunca cheguei a exercer, e, polo tanto, a historia seguimosla construindo hoxe, seguimosla construindo todos os días. Pero como vostede me preguntaba sobre o que representou Xosé Manuel Beiras como portavoz nacional, e foi portavoz nacional no pasado, non é portavoz nacional hoxe, por eso me remitía a eses tempos, por moito que entendo que sigue podendo desempeñar un papel moi positivo no BNG de hoxe. E Anxo Quintana pois exemplifica ante todo pois unha etapa de historia do BNG na que por primeira vez o BNG asumiu responsabilidades de goberno na Xunta de Galiza. Creo que o balance da actuación do BNG durante o tempo que estivo no goberno, compartindo o goberno co Partido Socialista, foi moi positivo, por moito que se cometeran erros dos que haxa que sacar tamén leccións e de cara ao futuro, e polo tanto tamén unha persoa que me merece o máximo respeto. Bueno, queríamos facer unha pequena incursión nas redes sociais porque nos consta que os militantes, os seguidores, os votantes do Bloque Nacionalista Galego son especialmente activos neste tipo de redes. Estivo a nosa compañeira Marina Chiavegato buceando un pouco polas redes para ver cales eran os comentarios que lles está producindo a xente o que aconteceu en Compostela esta fin de semana. Marina, moi boa noite. Hola, Fernanda. Buenas noches. ¿De qué se está hablando do Bloque Nacionalista Galego en concreto nas redes? Hola, Fernanda. Pues yo creo que si estamos hablando del Bloque Nacionalista Galego y de las redes sociales, lo primero que hay que hacer es hablar del tuit que publicó hace solo unas horas el Bloque, en el que dice que todos tenemos que respetar la decisión colectiva, libre y mayoritaria de la militancia. El Bloque es solo uno y no dos. En Twitter leemos ese comentario y muchos otros en el que se habla de la unidad del partido. Pero por otro lado hay otra gente, como por ejemplo Martín, que cree que las dos partes valdrían más por separado que juntas. Y nos vamos de Twitter, nos vamos ahora a la web de La Voz de Galicia, donde también hemos abierto la ventana para que nuestros internautas puedan opinar sobre el Bloque Nacionalista Gallego. Por ejemplo, Alberto García dice que lo mejor que tiene que hacer Beiras es marcharse del BNG, porque la UPG no lo va a hacer, ellos juntos no pueden convivir, así que lo mejor que podría hacer Beiras sería formar un partido propio. Muchos mensajes de apoyo a Beiras, pero también mensajes como por ejemplo el de Manuel, que dice que está un poco desencantado con el Bloque Nacionalista Gallego por no haber entendido que este era un momento de cambio, un momento de conseguir caras nuevas y darle algo de aire fresco al Bloque Nacionalista Gallego en esta asamblea. Como no lo han hecho, Manuel dice que no les va a votar en las siguientes elecciones. Por ejemplo, Rubi también habla de un proceso de desintegración del bloque. Dice que se desintegrará ahora o entonces, si no lo hace ahora, lo hará en las siguientes elecciones. Y pregunta, ¿quién cree de verdad que Guillermo y Jorquera van a conseguir buenos resultados? Sobre eso, sobre la asamblea que se celebró el sábado, hemos puesto una pregunta en la web de La Voz de Galicia. Hemos preguntado, ¿sale reforzado el BNG de esta asamblea? Por ahora hay casi 1000 votos y el 65% de los internautas creen que no sale reforzado. Pois moitísimas gracias, Marina. Non pretendíamos ser maleducados con os invitados desta noite, en absoluto, de verdad que non están filtrados nun sentido, pero o que se respira nas redes, ou nunha parte das redes, probablemente na página do Bloque se xan outro tono os mensaxes, pero hai unha certa frustración co que aconteceu na Asamblea desta fin de semana. O que se respira son diversidade de opinións e en calquer caso nas redes sociais hai comentarios tan multitudinarios, tan diversos e tan amplios que cada un pode facer a escolla que estime pertinente. Hai escasamente media hora antes de entrar neste programa me informaron de que había un periódico que fixera un inquérito e o 60% dos eleitores, inde que me causa rubor falar de mí mesmo, consideraba que o BNG fixera moi boa elección escolléndome a min por poñer un exemplo como candidato á presidencia da Xunta. Pero en calquer caso, a militancia do BNG
tivo a oportunidade de debatir en profundidade, de escoller libremente. Estou total e absolutamente convencido que eses 4.500 militantes que onte participaron nas votacións fixérono todos a hora de escoller, pensando no mellor para o Bloque Nacionalista Galego, e a decisión foi a que foi. Bueno, non queríamos deixar de verdade a oportunidade de que este connosco Francisco Jorquera, candidato do Bloque Nacionalista Galego á presidencia da Xunta, para comentar con el unha das noticias do día. Comentábamoslo antes de entrar aquí en plató, que foi ese desliz de Mariano Rajoy nesa cumbre europeana que participa por primeira vez como presidente do goberno. Nesa cumbre, diante do seu colega finlandés, Rajoy decía isto. La laboral me va a costar unha huelga en general, unha convocatoria extraña por parte do presidente do goberno. Normalmente son os sindicatos os que avisan deste tipo de cousas. Como está facendo Rajoy? Vamos a ver, eu creo que isto, por moito que se trate dunha indiscreción, eu non sabía que había micros, non deixa de ser moi exemplificante da atitude que teñen os gobernantes españois ante a Unión Europea. Mentres de cara á política interna pretenden dar imaxe de que buscan o consenso social, que buscan o concurso de todos os axentes sociais, empresarios e sindicatos para chegar a acordos. Logo resulta que cara fora xa se presulga que vai haber unha folga xeral. Eso quere dicir que non acredita moito na posibilidade de que se poida producir un consenso cos axentes sociais, pero ademais presume deso para evidenciar ante outros gobernantes europeos de que está facendo as reformas duras que eses gobernantes europeos lle demandan. Eu, ante estes destas, preguntaríame, un presidente do goberno que ten como primeira obriga atender as necesidades e os intereses da sociedade que representa, ou demostrar en outras instancias que é moi cumplidor cos deberes que estas lles encomendan. E que creo que situacións como estas son as que evidencian que a propia democracia está en crise, que é un concepto que algúns o están aplicando dunha maneira que o está poñendo en crise. Francisco Jorquera, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite e moita sorte no camiño que está por diante. Por certo, os plazos como son? De momento seguirán no Congreso, supoño, e cando se convocan as eleccións? Sí, vou seguir sendo portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados até que se convoquen eleccións autonómicas. Que supoño que barallan que non se esgotará a legislatura polas Nos partimos da base de que as eleccións son unha vez esgotada a legislatura. Existe o rumor cada vez máis extendido de que se poden anticipar as eleccións, de que o señor Núñez Feijóo pode optar por disolver o Parlamento Galego e convocar eleccións anticipadas, pero en calquer caso, se o fai, terá que explicar por qué, tendo en conta que o Partido Popular ten maioría absoluta en Galiza, non hai ningún factor político que obrigue a non esgotar a legislatura, a non ser que admita que o seu propio goberno está perdendo impulso, ou que o Partido Popular en Galiza pode empezar a sufrir o desgaste dunhas políticas do goberno central que se van a revelar como enormemente duras, contraproducentes para a recuperación económica e que van a castigar a amplos sectores da sociedade, que ao mesmo tempo se van a constatar incumplimentos con Galiza. Sería a única explicación que explicase ese adianto electoral cando se goza dunha situación de maioría absoluta. Pois moitísimas grazas, Francisco Jorquera. Esperamos velo por aquí máis a miúdo. Moitas grazas, un saúdo. Bueno, imos a publicidade e xa regresamos con mesa da actualidade. Como decíamos antes, está cheísima de cousas. Esta noite incluído ese adianto electoral anunciado xa por Francisco Álvarez Cascos, que apenas leva 8 meses gobernando, pero que xa anunciou que vai convocar eleccións autonómicas outra vez coincidindo cas andaluzas. Despois da publicidade.